Estamos a escoitar as Tanxugueiras, sen dúbida unha das cabezas de cartel deste San Froilán, pero con elas estiveron, pois, por exemplo, outros artistas como Xoel López, como Biznaga, estarán os de Ninjures, estará Berter GZ, estará Sara Nebra, estarán as cantareiras de Xanares, estará Lía Cali, o sea, temos eu creo que unha ampla variedade non de artistas musicais neste San Froilán 2025, pero sí que é certo que dun tempo esta parte, dende que o Bloque Nacionalista Galego, a verdade, que organiza pola área de cultura o San Froilán, sempre empezaron a xurdir aí dende o primeiro ano dúbidas e debates sobre se os grupos son demasiado galeguistas e se falta variedade no cartel. Este é un debate que non o inventamos nós, quero decir, este é un debate que xorde, que está nas rúas e que está nas redes sociais de xeito palpable. O que queremos é intentar, porque moitas veces pasa algo moi curioso, percibímolo ademais dentro dos medios de comunicación, que cando se repite algo moitas veces acabase por converter directamente nunha verdade incuestionable e o que temos que facer moitas veces é dicir isto é así ou non, é dicir, séntome, reviso, analizo e logo saco a miña propia conclusión. Entón, falta variedade no cartel de San Froilán, se está facendo de menos os artistas locais, estamos facendo de menos a música en galego, precisamos máis música en castelán. Bueno, imos facer este debate con quen eu creo que máis sabe, non? Un pouco a representación por parte dos artistas. Temos o noso músico, profe de música de cabeceira, Pablo del Valle. Que tal, Pablo? Hola, bons días. Temos a un artista local, como é Sara Pérez, que seguramente a coñezamos máis como Sara Nebra. Que tal, Sara, como estamos? Moi ben, grazas. E temos o representante do sector turístico local, que é Guido Álvarez, que este San Froilán vino moitísimas veces con moitos visitantes, turistas de fora e tamén de aquí. Que tal, Guido? Moi bo día, Sara, grazas. Bueno, abrimos un melón bastante jugoso, Pablo? Sí, e na música, pois, con tanta variedade, pois sempre vamos a ter esa forma de decir a min isto me gusta ou a min isto non me gusta, non? Entón, bueno, esa é a finalidade da música, agradar a uns, disgustar a outros, e na variedade está o gusto, non? Entón, é moi difícil que un cartel de festas pois poda satisfacer os gustos de todo o mundo, non? O que se trata de facer normalmente sempre é pois chegar a aquel público máis, non sei como dicilo, máis do sitio, máis popular, non? E tratar de satisfacer os gustos un pouco de todo o mundo. Bueno, vamos a arrancar con unha pregunta, eu creo que moi aberta para ver un poquinho de que perspectiva partimos cada un de nós. Sara, que pasa co cartel do San Froilán? Pois mira, eu creo que hai moita xente que ten uns gustos moi concretos e que igual pois os cartéis polo que sexa non se adaptan aos seus gustos. Pero dende a miña perspectiva creo que é un pouco naif pensar que o cartel dunhas festas patronais vai cumplir coa túa expectativa do concerto do ano que ti queiras ver. Sabes? Non sei se me explico. Sí. Porque hai xente que escoita igual, pois non vai a moitos concertos, porque non é a súa prioridade pagar unha entrada para ir ver un concerto, e pensar que nas túas festas patronais vas ter un concerto gratis xusto do grupo que a ti máis che mola, ou do único grupo que escoitas así por destacar, pareceme un pouco naif, sinceramente. Creo que ademais as festas o que buscan é un pouco que dicía Pablo, que pois traer un pouco de variedade, e tamén busca crear certo tecido cultural apoiando en certa maneira, non? As bandas locais ou grupos que son de aquí e facendo movimento. E iso vai máis de calidade que de cantidade, no sentido de intentar mover xente que traballa aquí, xente que fai música aquí, e xente pois que está, pois bandas que son de Galicia, aínda que tamén hai bandas que non son de Galicia neste cartel deste ano. Entón, bueno, eu creo que as críticas sempre pois teñen sentido e está ben, pero hai veces que penso que hai xente que é máis unha opinión persoal que unha crítica realmente, sabes, constructiva. Guido, que pasa o cartel de San Froilán? Bueno, eu particularmente son moi fan do San Froilán en xeral e do San Froilán actual, non? Porque tamén unha cousa dixen nas redes e digo agora, non? Que eu creo que calquera que organice o San Froilán, e de feito, pois eu cumprín 40 anos, levo 4 décadas vivindo o San Froilán, e considero que sempre foi genial o San Froilán. Por que? Porque calquera que este organizando vai poñer todo o corazón, porque sabe que Lugo espera moito destas festas, entón a intención eu creo que sempre vai ser boa. Mais alá diso, a aposta actual a min gústame moitísimo, porque máis alá de ser
non sei se dicir casi o maior encontro de artistas tradicionais galegos e artistas galegos en xeral de todo o calendario anual musical galego, que me parece algo increíble, non? O sea, convocar así desa maneira, pero ademais dos concertos non hai que esquecer que hai moitas actividades paralelas que enchen Lugo durante todo o día e toda a noite de música, de arte, creo que iso é espectacular, o sea, ver a Praza do Campo chea de xente cantando, bailando, xa sexa música tradicional ou outra, a Praza Maior, a Mosqueira, imos ampliando cada vez máis os espazos, eu creo que iso é algo moi celebrable, máis alá de que logo puntualmente eu creo que se pode falar pois de como cambiar isto, como de engadir isto outro, pero sempre con agarimo, constructivamente, non? Porque, insisto, eu creo que non hai máis que ver as rúas estes días que están cheas de xente, convocando xente de toda Galicia e de fora, e ademais que non só son artistas galegos, que tamén hai de outros lugares, incluso do mundo en xeral, non? Así que eu creo que esa combinación é perfecta, todo o que sexa ir sumando, xenial, pero constructivamente. Pablo, moitas veces falamos ti máis eu aquí nesta sección que temos ademais quincenalmente na radio, un pouco tamén do que costa a música e do que costa a día de hoxe a música, o show, o espectáculo. É dicir, hai unha clara tendencia, de feito hai a semana pasada que quedaba para cenar cos meus amigos, claro, todos tiraban de nostalgia. E que eu recordo ver a Amaral gratis aquí, e que eu recordo ver a Melendi gratis aquí, e que eu recordo ver a Carliños Brown gratis aquí. O paradigma dos cachés, da música, isto hai que dicilo claramente, mudou por completo. Sí, e é un dos, podemos chamarlle problemas, non? De ter que competir co privado, claro. Non? Entonces, si queremos hoxe en día apostar por festivais e por eventos onde ti tes que pagar unha entrada, non podes despois comparar a que eu quero que nas miñas festas que non vou cobrar nada, quero que veñan eses grupos que vou ver, non? Entonces, temos que partir da base de que os cachés, cando eu estou pagando unha entrada, van ser sempre tamén máis altos e vou ter, aí sí que podo exixir un pouco máis, non? Porque eu podo decir, eu vou a isto porque estou pagando ou non. Entonces, cando fan unhas festas populares, se trata de que os grupos que vayan traten de contentar a maioría ou a maior parte da xente, non? Que pasa? Se estamos en Galicia, normalmente, todo o mundo se vai sentir identificado coa música tradicional galega, non? Entón, eu creo que vai abarcar a moitos grupos, que era o que decía fai un ratiño Sara, que eu, se teño uns gustos moi peculiares, como eu formado en clásico, ou a decir que veña aquí, pois, non sei, un exemplo, Ara Malikian, non? Sí. Pero se o meu gusto se corresponde co 1%... Se a mí me gustan os Rollins, claro, onde buscamos o punto intermedio? Entón, temos que buscar un punto intermedio que lles guste a todos. Como músicos e como artistas, nós temos que saber e temos que ser conscientes en todo momento de que estamos expostos a moita crítica e o máis normal é que haberá moita xente que o noso traballo lle guste e haberá xente que lle horrorice ou que non lle guste nada. Entón, temos que partir deso. E logo tamén hai un pouco, isto xa falamos ademais nesta sección varias veces, esa idea de que pois estaría ben que nos viñese unhos Estopa e despois os daqui que viñeran cantar gratis, que son de aquí, e xa é unha oportunidade para eles, non? Claro, a visibilidade, non? Que nos dá visibilidade actuar nas festas. Claro, aí está un pouco tamén, Sara, ese dobre filón, non? Bueno, xa é unha oportunidade para vos, quero dicir, isto é promoción, así que vos gratis, os Estopa, por exemplo, o Melendi, ou dame igual, Vetusta, que, oes, encántame todos, que veñan con cachés de 200, 250 ou 300.000 euros, pero vos gratis, non? Claro, é que esa é unha idea que ten moita xente que, a ver, según para que evento facer un concerto gratis, pois os artistas moitas veces o fan porque é interesante segundo o que sexa, non? Pero ese mito de que a visibilidade, sabes, é como un favor moi grande, pois é que non vivimos de visibilidade únicamente, é que a xente ten que pagar facturas. Entón, bueno, é un pouco a realidade. Pero é que hai eso tedes moita razón do que estabades comentando de que os cachés subiron e demais, é que hai distintos tipos de artistas, hai artistas que teñen un caché e artistas que traballan, que viven disto e que teñen cachés máis baixos e o normal non é baixarlles ou quitarlles os cachés aos artistas que teñen menos. Non, penso eu, é un pouco repartir de alguma maneira. Ten que haber certa equidade. Eu cando falaba antes do de calidade e cantidade, non falo de que uns grupos sexan mellores ou peores que outros, senón de que hai que intentar traer un pouco diversidade e intentar acadar cousas de certo
certa cultura, non? Que haxa un pouco de variedade. Eu creo que no San Froilán hai bastante variedade, porque hai orquesta, por exemplo, que iso ten un público moi concreto, é necesario, hai bandas tributo tamén, incluso nos cartéis, e tamén hai bandas que fan os seus propios temas. Iso para min é calidade, é cantidade de pensar en traer algo que poida encher Lugo dunha maneira voraz, digamos, non? Pero que logo non poidas traer nada máis porque é un caché tan caro que non hai nada. Non sei se me explico ben. Sí, claro, pero hai 1.000.000 de euros. Isto é o presuposto que ten o San Froilán. Isto é como se fose unha casa. Claro. Ti tes unhos cartos, ti tes que decidir en que compras cando vas ao supermercado. Se compramos unha colonia, pois super hiper mega cara porque queremos oler moi ben e chamar a atención das primeiras persoas cando entramos nun bar, ou se queremos comprar pan, auga, patacas, non sei, verduras e demais. Quero dicir, isto xa cada quen, evidentemente, elixe, non? Como quere dividir os cartos, pero os cartos son limitados para todo. Claro, os cartos son os que hai e hai que intentar facer o que se poida con eles, cada quen terá a súa opinión. Igual hai xente que está, como dis ti, que está máis a favor de mercar unha colonia porque pensa para fora, Sí. e hai xente que cree que é mellor investir en verdura porque hai que nutrirse un pouco, non? Entón eu pois son da opinión de que a verdura é igual mellor. E que hai colonias pois que ulen moi ben e non son sobrevaloradas, non? Sobrevaloradas que se van, Sí, se van a igual seguir tamén. dolor, é unha realidade, é unha realidade. Sí, sí. Tedes a sensación de que ao final esta proliferación tamén dos festivais musicais, que agora mesmo das unha patada unha pedra e salen 50, cas mesmas prácticamente cabezas de cartéis recicladas, non? Dun festival a outro, os festivais cambiaron o paradigma musical? Sara? Sí, totalmente. Eu penso que os festivais precisamente, aínda que hai festivais moi, que teñen como que xa son moi antigos e que teñen un valor cultural real, hai moitos festivais que non axudan en nada ao tecido das cidades, no tecido de consumo de cultura, porque haxa un festival non vai facer que haxa máis grupos, nin que a xente vai a máis concertos, senón nada máis, simplemente como unha cousa, é unha especie de consumo e de vivencia que existe agora, que eu, pois a mí pareceme ben que haxa xente que consuma iso, pero non favorece non favorece a música en directo real, porque as salas están pechando, os grupos están cada vez en condicións peores, moitos grupos, a maioría deles, non estou falando dos grupos que están, digamos, noutro tipo de eventos, sabes? Pero os festivais moitas veces, os cachés, algúns están completamente inflados, mentras que hai tamén moitísimos grupos que tocan gratis pola visibilidade. Hai un auxe do festival, para min, como concepto que non está axudando ao tecido da cultura da música que leva toda a vida apoiando as bandas, como son as salas, e outro tipo de xente que fai cultura. Entón, Sí. Quería dicirlle a Guido, porque ademais Guido este brao que estivo con nós tamén caso da sección, que nos levou a Ortigueira, non nos levou ademais a través das ondas ata a Ortigueira. O mundo dos festivais tamén mudou incluso a maneira na que visitamos as cidades, non? É dicir, a veces vamos a un lugar porque hai un festival, pero marchamos dese lugar sen ter visitada a cidade, por exemplo, non? Sí, de feito, nese senso, pois alégrome que en todo este tipo de eventos, e non vou dicir só festivais, senón eventos en xeral, pois está empezando a integrar o tipo de actividade cultural, turística, que eu creo que axuda. A min, últimamente, pois xa me chamaron para distintos eventos deste estilo. E falando deste tema dos festivais, sí que gústame aproveitar tamén para dicir que eu isto vexo un pouco tamén como deporte ou como a arte urbana ou como outros temas, non? O importante que é apostar, pois, polo local primeiro, por moitas razóns, non? Unha delas é a sostibilidade tamén, non? Porque, digamos, se todo o planeta aposta polo local, pois, non sei como dicilo, Vámonos mover menos, entón vamos contaminar menos xa de primeiras. Claro, e damoslle vida día a día o asunto, non? Damoslle día a día o asunto, e por outro lado, digamos, tantos xogadores estrela, no, do fútbol, do baloncesto, artistas plásticos, bandas grandes, no, xa están en circuitos, digamos, privados, de pago, etcétera, que, digamos, que non o teñen difícil, no? Sin embargo, facilitarlle as cousas aos artistas locais, eu creo que iso é bon como en todos estes outros ámbitos, no?
Bueno, vamos facer unha pequena pausa publicitaria, enseguida volvemos e falamos un pouco do San Froilán que nos gustaría ver a futuro, falamos un pouco tamén de como nos venden de fora, porque isto Guido tamén ti nos vas poder axudar moito, porque eu teño a sensación de que moitas veces somos demasiado autocríticos, pasándonos xa de rosca, de que isto é fatal, isto é un horror, isto non pode ser, bla, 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 e logo traes a unha persoa de fora que ven pasar aquí unha fin de semana e que di, ostras, que bo ambiente, ostras, que cartelón, ostras, eu quero ver, pois para mí pasou esta fin de semana con uns amigos de Coruña que viñeron a propósito a ver a Biznaga. Quero dicir, que isto é unha realidade que moitas veces aquí podes decir, pero Biznaga, pois a mí non me gusta Biznaga. Bueno, pero hai xente que si lle gusta Biznaga, non? Bueno, falaremos agora, facemos unha breve pausa e continuamos. Veña, que retomamos esta conversa, esta tertulia, xa o saben, un mércores cada 15 días dedicamoslle tempo, calma ou análises das diferentes temáticas un pouco que están a orde do día. Facémolo ademais centrándonos nesa perspectiva un pouco máis cultural, máis social e quizáis menos política, non? Que para iso temos xa a tertulia dos xoves, que mañá xa teño aí os tertulianos cargando demais as pilas. É certo que o San Froilán e o cartel do San Froilán converteuse nunha ferramenta política, isto, bueno, pasa sempre, non? Nas mellores casas, que de repente, bueno, pues todos intentamos sacar pues rédito do que nos pode máis beneficiar e intentar minimizar o que nos poida perxudicar. Pero bueno, imos seguir analizando precisamente con Pablo del Valle, con Guido Álvarez, con Sara Pérez, precisamente esta polémica que xa dende hai uns cantos anos non para de repetirse cada vez que se achega o San Froilán. Pablo, ti crees que é xusto dicir que o San Froilán xa non era o que era? Porque iso é mítico, isto xa non é o que era, Bueno, isto xa... é unha frase que se Estes músicos novos non saben tocar nada, non fan nada. Esta xente... Poderías extrapolar para casi todo, non? Podemos escoitar esa frase para moitas cousas, non? Como esta música xa non o San Froilán, a música xa non é o que era antes, non? A música de antes era boa, agora é pois chunda, reggaetón todo el día. O reggaetón todo o día, non? Entonces, eu creo que, a ver, como sociedade é normal que os gustos cambien. E está claro que non me vai gustar a min, que teño 33 anos, non me vai gustar a mesma música que lle pode gustar ahora a un rapaz de 18, non? Pois porque entendo a música dunha maneira diferente a que entendo eu ou que entenderán, por exemplo, a meus pais ou a meus tíos ou a calquera persona de outra xeración, non? Entonces, decir que unha música é mellor, sempre o digo, ademais, sempre reivindico eso. Para min non hai músicas mellores ou peores, hai gustos diferentes, non? Claro. Igual que a min me pode gustar pois unha serie de televisión e outra non me gusta, pois a música nos pasa igual. Que pasa? Que parece que na música toda opinión é válida, non? E toda moitas veces criticamos, pero non construímos. Entonces, para min aí está o problema. Eu entendo que haxa pues, a certos grupos dun cartel que non me chamen, pero porque a mí non me chamen non podo decir que o cartel é malo. É dicir, non sei. En outros ámbitos da vida non somos tan críticos, non botamos ese estigma de decir isto é malo. Na música parece que ou no arte parece que se eu non entendo ou non me identifico con el, que é malo. Sí. E non, simplemente teño uns gustos que non se corresponden co meu, pero xa está. Sara, eu teño a sensación que cos artistas en xeral, de feito falaba antes Guido, non fago extensivo tamén, por exemplo, os muralistas, é dicir, toda persoa que tedes e que compartides a vosa arte, a miña sensación é que vos vedes de maneira constante expostos a críticas que dis tú, señora, non lle preguntei, quero dicir, díxeme traballar. Eu estou-me acordando agora de cando eu 33, un recoñecidísimo muralista ademais de Lugo, estaba deseñando a Castrexa, ao lado da muralla, que hubo unha polémica terrorífica, porque mira que nariz ten, é que está horrible, pero que había señoras e señores que iban pasarle a tarde a analizar o nariz da paisana, non da Castrexa. O artista tivo que sair, tivémolo que entrevistar dicindo, por favor, calma, isto é parte do proceso, un proceso creativo onde ás veces nos atopamos con obstáculos, entonces teño que modificala, teño que facer unha rinoplastia, tranquilidade, que a nariz non vai quedar así. Entonces, pasamos un pouco de maneira constante isto a vos, é dicir, acabo de facer unha peza, vou na amosar ou estou pois non sei, practicando, deseñando, construindo, de repente, eso suena fatal, eso a mí non me gusta, eso. Ostras, dices tú que é un ataque permanente, case. Sí, a ver, pero eu penso que forma parte do mundo da arte, non de que ti creas algo e que non lle vai gustar a todo o mundo. O que pasa que sí que creo que segundo de onde ven a crítica, esa crítica é aceptable ou non.
cando a crítica ven dun simplemente peche de dicir que non me gusta, que isto é horrible, e ademais dende a total, pois como era iso, non? Criticar a un artista no momento do seu proceso artístico cando está facendo a obra non ten moito sentido. Terás que velo cando está rematado. E logo tamén entender, se ti non sabes nin como é o artista, nin o que fai, é que igual non é o teu tipo de arte o que fai. Ese arte ten que existir porque non se trata de facer algo para que lle guste a todo o mundo, se trata de comunicar algo, de expresar algo, ao final é un medio de expresión. E o que dicía antes Pablo tamén, que iso, que para gustos, é que hai moitos gustos, e os gustos van cambiando, e as tendencias van cambiando, e a música e todo vai cambiando. Entón, claro, pois, eu sempre que alguén me di algo de a mí non me gustou esta canción, non me gustou, pois bueno, eu quedo con iso, e xa está, pero eu vou facer seguindo as cousas segundo o que eu sinto, porque é honesto. Eu creo que os artistas temos que facer o que sentimos, e como nos estamos cómodos, hai que escoitar o público, por suposto, pero non podes estar amoldando o teu arte en función únicamente do que din unhas persoas, ademais que moitas veces critican un pouco por criticar, sabes? Hai as veces que son un pouco baleiras as críticas. E que ao final as redes sociais tamén fan de amplificador das críticas, porque eu recordo perfectamente hai uns cantos anos, cando viñera aquí Pig Noise, que eu tería, pois non sei, 13 ou 14 anos, alá marché con todas as miñas amigas, pancartas incluídas e todo, porque andábamos locas perdidas con el grupo, e recordo que meu pai dixera, pero de verdad que che gusta Álvaro Benito? E a min encanta o grupo de Álvaro Benito. Claro, meu pai quedou na casa flipando con que nos gustase ese tipo de música. Pois agora tamén pode pasar o mesmo. O que pasa é que temos Twitter, temos Facebook, temos Instagram, temos milleiros de contas falsas que se dedican a verter eses pensamentos que pode ter calquera persona na casa e dir, bueno, pois a miña filla hoxe vai ver a Lía Cali, non sei quen é Lía Cali, bueno, pero non o coñeces ti, pero a túa filla sí. O que pasa é que temos moito ruido ao redor de cada unha das decisións que se toman. E a sensación que eu teño oído é que a xente de fora valora moito máis o cartel do San Froilán que mesmo nós. A programación en xeral, do San Froilán. Sí, a ver, eu nese senso podo poñer o paralelismo, o exemplo tamén do meu proxecto, no? Que cando comecei, bueno, xa sabedes que aposto polo galego, igual que na vida, pois no meu proxecto profesional aposto polo galego, moita xente pois non o entendía, non o apoiaba e tiña esas críticas pois das redes, no? De como faz un proxecto turístico en galego, que hai que non sei que. A ver, eu falo varios idiomas e falos cando corresponde, pero fago unha aposta que a que sinto é algo persoal e punto, non? Que narices, é que quero, é que decir meu proxectos. Claro. E logo fago actividades en galego as que ven moita xente de distintos países, xa sexa Irlanda, Italia, Argentina, China, bueno, de calquera sitio. Esta xente apreza ter a oportunidade de facer unha inmersión lingüística, incluso ven como algo que demostra autenticidade, etc. Mais alá de que, insisto, eu a nivel privado, pois guío no que me pidan, non? Pero eu fago estas actividades. A que vou con isto? Pois que a xente valora moitísimo o cultural do lugar, o tradicional, etc. Bueno, xa sabedes que estes días estou facendo así unhas pequenas entrevistas a xente por aí para que comenten que lles parece. Onte estiven, por exemplo, cunhas amigas francesas, cunha rapaza cubana, Walkie, que leva 2 meses en Lugo compartindo aí. Encántalles. As rapazas francesas que levan 10 e 15 anos vivindo en Lugo, xa hai algo para elas propio, xa os asumen como propio, non? É unha maneira, como dicía a rapaza cubana tamén, de coñecer pois a identidade local, o sea, é como unha presentación, e que dixo unha frase que agora non me lembro ben, a rapaza cubana que me encantou, como que era proxectar a cultura lucense, ela dicía lucense, non? Ao mundo, pois algo así, non? É realmente unha oportunidade que, insisto, a xente de fora valora moitísimo e a de aquí non vou dicir que non, pero polo menos o cuestiona, non? A xente de aquí moitas veces cuestiona o valor deso e a de fora xeralmente xa o aprezan de primeiras, non? Sería unha opción a valorar a idea, Pablo, de que en medio das patronais houvese, por exemplo, un concerto de pago? Chan, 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 chan. É un tema delicado. Eu teño que aquí son bastante rotundo con esta posición e eu estou en contra de que nunhas festas, sobre todo populares, se teña que pagar por un concerto, porque precisamente xa hai outro tipo de eventos
que ti podes optar a eso, non? Entón eu creo que teñen que ser unhas festas máis abertas, que poda acceder todo o mundo, que teña un carácter máis popular, e se eu, o que falábamos antes, se eu quero ver a un grupo ou un artista porque me gusta moito, eu creo que vou ir a onde sexa. É dicir, se eu quero ver, se eu sei que vai estar en Madrid, pois o meu grupo favorito, non me vai importar ir ali a pagalo. En cambio, eu creo que aquí o que temos que facer é fomentar o noso, e iso é unha forma de coidar a arte, non? É dicir, coidar o que temos, darlle ese pulo para que si nos axudamos a que os grupos de aquí ou de aquí teñan visibilidade, podan medrar, e que o día de mañá, porque suele pasar que cando o grupo está en auxe e é famoso, empezamos a dicir, anda, que é galego, é un grupo galego e nos sentimos orgullosos. Pero o momento no que hai que sentirse orgulloso dun grupo é cando está comezando e é cando hai que axudar. Canto levaban as Tanxugueiras antes de ir ao Benidorm Fest? Pregunto, tocando. Sí, vale. E se coñecen solo... É moi fácil subirse ao carro, non? É moi fácil subirse ao carro cando as cousas vai ben e de logo despois dicir, anda, pero si son de Lugo ou son galegos e que ven que este grupo o vamos a apoiar moito. Cando un grupo é famoso non necesita apoio, é dicir, van a apoiar en todos lados, non? Eu poño o exemplo, por exemplo, agora mesmo Abraham, non? Abraham Cupeiro que está... Por exemplo, sí. Que ata que foi a Resistencia, moita xente da provincia non sabía nin que existía Abraham Cupeiro. Efectivamente, e digo, ostra, é que manda narices que o teñen que entrevistar fora e que aquí en Galicia parece que non haxe un programa a nivel galego que este saindo e que se este... Enchendo teatros en Londres, en Alemania, quero dicir, hai que cuidado, Sí. A ver. É dicir, claro, ahora é moi fácil subirse ao barco porque xa o coñece todo o mundo. Entón, a música e a cultura da arte e da música pasa por crear os alicerces, non? É dicir, eu quero unha boa educación, quero construir e apoiar os grupos de aquí, e o día de mañán, se eu apoio eses grupos, os grupos van ser os primeiros agradecidos e dicer, ostra, eu quero actuar na cidade que me deu de comer e que me puxo a visibilidade. Como artista, cando petas nas portas e che pechan, e logo despois, cando tes fama, veñen chamando por ti, é moi feo eso, e se dan ganas de decir, ostra, ves agora cando xa non necesito, cando me sobran os sitios onde tocar, non? Parece unha tontería, pero nos no Brao, que de feito participou o ano pasado Sara, que montamos unha sección que se chama 95.6 Stage, facendo así un pouco o xogo con noso dial, que a nosa frecuencia. A idea era convidar artistas locais que viñeran aquí, que fixéramos unha pequena entrevista, que tocaran un par de temas ou cantaran un par de temas en directo. A min sorprendeume moito que a meirande parte dos artistas que pasaron por aquí pasaran previamente polo Murallando, esa iniciativa que hai tamén durante os meses de estío, onde a Mosqueira para actuar de xeito de balde para a xente de lucense, para os visitantes e demais, ao final dar animación de rúa, non? E sorprendeume moito porque moita xente nos chamou a radio descubrindo artistas que non sabían que existían e que, claro, moita xente nos dicía, que como non nos coñecíamos de nada, pois tampouco íbamos ao concerto. Claro, Sara, chamar un pouco a atención a que, inda que non nos coñezas, se che gusta a música en directo, se a valoras, ben, e logo falamos. É que ese é o tema. Eu penso que a música en directo non hai como unha cultura de música en directo real, un consumo. Hai moita xente que non vai ás cousas. Igual que tes salas que están programando en Lugo, ás veces vas e hai moi pouca xente nesas salas, e con grupazos tocando, e con grupazos que son coñecidos. Pero que a xente non ten igual esa costume de ir. E logo iso que dis ti, en plan que como non os coñezo non vou. Igual tes que ir precisamente, non? Para ver que tal, e logo se non che gusta, pois xa o sabes para a próxima vez. Pero é o que hai. E logo vexo iso, a mí o que máis me molesta, que me dá moita mágoa, é cando, por exemplo, hai críticas dos grupos locais que están tocando tanto no Murallando como no San Froilán, de dicir, coñeceos a súa nai. Sabes? Que como unha cousa así despectiva, como dicindo, como non os coñezo eu, debe ser que son moi malos. E iso pareceme que é moi triste, porque ademais é iso, é equiparar o coñecido que é alguén con a calidade da banda, que moitas veces non ten nada que ver. Entón, pois, bueno, eu agradezo que haxa estas cousas, que haxa estos espazos para que os grupos locais poidan tocar. Guido, xa para rematar, veríamos factible un pouco esa convivencia entre o concerto privado e público nas festas patronais?
A ver, unha modalidade que sí que é certo que se leva noutros concellos, o sea, que é unha realidade que está sobre a mesa. Sí. A ver, eu non podo negar que no seu día, por exemplo, un dos mellores concertos que foi na miña vida foi o de Escape ali no Pabellón Bello, diante da miña casa, pois disfrutei nun montón. El canto del loco cando vino aquí. Claro. Sí. Ai. Claro, é dicir, puido haber momentos moi especiais en ese sentido, ¿no? Entón, podo, digamos, persoalmente, que non son experto tamén, ¿no? Podo abrir esa parte, podo abrila, ¿no? Que si pode habelo ou non. En todo caso, tamén digo que a min gústame máis como é agora, polo protagonismo merecido do local. É dicir, que veña un ou dous concertos así de pago, bueno, non o sei, non me atrevo a dicirlo, É que tampouco pasaría nada, digo eu, Sara, por exemplo, por plantexarnos mira, vamos deixar o San Froilán como está, é dicir, festas populares abertas a todo Quisqui, e non me quita que eu para decembro, para novembro, para xaneiro, para febreiro poida programar un concerto de pago, non? Quero dicir, aquí ninguén está dicindo prohibido cobrar entradas, non? Tú se queres cobrar aquí non veñas. Claro, é que eu aí estou un pouco de acordo co que dicía Pablo antes tamén, que como que eu creo que ten que ser, o San Froilán ten que ser aberto e ten que manterse un pouco esta idea de que todo o mundo poida ir a un concerto, porque ao final cando tipo algo de pago, xa hai xente que igual non pode ir. Sabes? Que obviamente, pois iso depende moito de como sexa cada un e demais, porque hai xente que non quere pagar unha entrada tamén para ir a un concerto, non? Pero xa non é querer, é poder. Entón eu creo que cada vez está máis cara, ademais, en moitos aspectos, certos grupos. Entón, esa programación que diste que pode ser noutro momento, pois perfecto, pero tamén temos bastante programación privada en Lugo. Eu creo que moita xente aquí mira como concerto recelo, non un pouco quizáis a grandes cidades, Pablo, como a Coruña, que che traen, pois, ou que sei, pois, Rigoberta Bandini, que Camilo, que Joaquín Sabina, quero dicir, a personas, pois, top agora mesmo a nivel tanto nacional como internacional. E podo entender que alguén diga, por que en Lugo nunca temos ese renome, pero... Claro, isto vai moito máis alá do que me gustaría traer ou non. Aquí xa entramos en promotoras, aquí xa entramos en moita cousa, non? Sí, sobre todo tamén que hai como unha base detrás de que se consolida, non? Por exemplo de Coruña, non? Temos un sitio como un recinto moi consolidado de grandes eventos, non? Sí. Aquí pasa primeiro porque temos que consolidar un sitio onde teñamos que facer eses concertos e logo despois pois ir pouquiño a pouco. É dicir, hoxe en día, se unha cidade está optando a grandes concertos foi porque traballou dende moi abaixo e ao principio apostou por un contido que vai chegar a explotar como pode ser agora, non? Entón, o noso pasa pois por ir pouco a pouco apostando pola música, fomentando a música, dando espacios á música, tratando ben a xente da arte e logo despois poderemos consolidar, pero sempre pasa por construir dende abaixo. Eu, non podo pretender mañán traer aquí pois ao grupo... A The Killers. Sí, non nos podo... Que aí me encantaría, Claro que nos gustaría a todo o mundo, non? Pois ter ao lado da casa pois o noso grupo favorito e a máis se é gratis, pois mellor. Bueno, sempre digo gratis para o noso peto, é dicir. Non, claro, a ver, se a xente pensa que os concertos gratuitos é que non cobra xente, cuidado, Claro. Que ao final hai que dicilo, non? Cando facemos unhas festas populares e hai unha partida do presuposto das partidas orzamentarias públicas, eso está pagado do noso peto, que non se nos esqueda, porque moitas veces parece, non, como son cartos públicos, pois non estamos pagando. Sí, estamos pagando. E logo despois, ao conto do que falábamos de se debemos pagar por un concerto ou non, si pagamos por un concerto, entón eu creo que deberíamos ser aí moito máis críticos co artista e propoñerlle que non me veña co espectáculo do ano pasado, porque se eu estou pagando este ano por verte a ti, non me podes ofrecer o mesmo, porque se supón que eu xa podo exixir un pouco máis porque me tes que ofrecer algo novo, non? Si cobras por ración doble, é dicir, dos cartos públicos é do meu peto todavía maiores. Claro, e iso non hai moito, houve unha polémica precisamente con Álvaro Benito, que decía como que para que valorara a música había que pagala, non? E eu non estou moi de acordo con eso. Eu creo que a música se valora precisamente tratando ben aos artistas, dándolles uns cachés acordes, tampouco inflados, porque eso tamén é desprestixiar a música, cando inflamos os cachés. E apostando, pois porque se eu teño un orzamento de 1 millón de euros e só podo ter a 2 grupos de renome, pois traigo a 2 grupos de renome, pero completo con xente daqui. O que non podo permitir é traer a 2 grupos moi grandes e deixar excluído a unha gran parte do que non olvidemos. As festas son de Lugo.
é para a xente de Lugo, para a xente de Galicia, pero sobre todo tamén hai que devolver un pouco eso donde nace a festa, non? Entón, o popular está moi ben reivindicar o daqui, o noso, e tamén apostar polo noso. Eu simplemente quero compartir, por último, xa remato, unha anécdota que viví un ano pasado, tamén comentando pues, con alguén o cartel do San Froilán, que dicía, foi que eu boto de menos a música máis dos 70 ou dos 80, non? Eu recordo que lle dixen, joder, pero te saco que malla, quero dicir, no, pero co que malla está acabado. Pero vamos a ver, vai un par de anos viñeron hombres G, un grupo de pijos. Claro, entonces que queremos dos 70 e dos 80? Non son rapaces de 20 anos a día de hoxe, quero dicir, o tempo pasou para todos. Entonces quero dicir que a veces dá a sensación de que nunca vamos a estar contentos con nada. E iso polo menos é a sensación que eu teño. Eu estou contenta que hai moitos grupos que me gustan, hai outros que non coñezo absolutamente nada e que le veín de sorpresa de ir velos. Así que eu convido a xente a gozar máis das festas, a que todo o mundo teña unha postura crítica constructiva sempre do que se pon enriba da mesa, que non che gusta algo, podelo comentar, que para eso estamos en democracia, e si temos liberdade de expresión, gracias a Dios, pero sempre tendo unha mirada crítica e un pouco datos, como dicía antes, cuantitativos, e non dar, por decir, este está acabado, este é un viejo, este é un piejo, claro, pois entonces que queres dos 70 e dos 80? Entonces, queres unha máquina do tempo e non a temos. En fin, Sara Nebra, Pablo del Valle, Guido Álvarez, moitísimas grazas por estar hoxe connosco falando de música local, tradicional e San Froilán. Graciñas. Moitas grazas.